Home, pero por Dios. Pero usted, home, pero. Lizardo, ¿qué tal, home? Non me apure. No. Te tome tempo que non timos presa, home. Dios, pero. Pero que lle pasou, home, que me han feito un Cristo, home, como me ven así? Veño. E todo é culpa súa por me insistir tanto en que fixera o cursillo de primeiros auxilios. Vamos a ver. O cursillo de primeiros auxilios trátase de que usted vaya de médico, non que vaya de paciente, que parece que pillou un tractor indo para o curso, porque isto é mío. Está moi gracioso usted. Vale, tranquilo. A ver se vou ter que lle faer aos teus primeiros auxilios de por do pau que lle vou dar, home. Bueno, xa está, a ver, que era unha broma, non se lle pode dicir nada, ben usted susceptible. Pero que lle pasou, home? Pasa que estou moi mal dos cuartos traseros. Todo por culpa do boca a boca ese. Teña cuidado co que di, que a xente vai pensar mal, eu non sei, alá usted. Como me impone. Usted verá o que di. É que sabe o que pasou? Dígame, Andy, dígame. O outro día estaba ali no medio da eira unha ovella ali tirada. Sí. Inconsciente. Non se movía, non respiraba. Entón fun alá reanimala. Home, non me diga que foi para boca a boca con ovella. Pero non me sea animal. A ver. Claro que fun, carallo. Ou que quería? Que a deixara morrer proba animal. Tampouco se trata de chamar o veterinario, home. O veterinario non daba tempo. Bueno. Fun para lá e fixenlle a respiración como me dixo usted. Inspirar, soplar. Inspirar, soplar. Moi ben. Vexo que aprendeu. Moi ben o carallo. Nunha destas veu o carneiro por detrás, mandoume un coteñazo no cu a fundar no río techo. Debeuse celar. Así teño o cu. Mire, teño o cu negro. Quere que yo enseñe? No, por Dios, no. Non fai falta. Notas esta marca dos cornos. Por iso ven co flotador, me cago en la Home, se non me dou sentado. Non se dá sentado. Non sei como Pero me- digo eu, flotador, sí, pero a cara parece que ten queimado, parece Rayo McQueen. Bo, Iso aí no medio. é que, claro, como a ovella non respondía aos estímulos, non recuperaba as constantes vitales. Dios, como... Notase que aprendí meu cursillo. Desde que algo que fixo. Non volvían, sí. Sí, entendemos. Entonces, como dixen, a ver, isto pudo lle dar algo ao corazón. Sí, un infarto de miocardio facilmente, Claro. sí, que Pero, cosa destas. como non tiña un No, desfibrilador, desfibrilador. como non tiña un destornillador, O caso, non, agarrei o pastor eléctrico de lle tornar ás ovellas, non é? o que se lle pon para hacer cal. O que se lle pompa, resulta que acababa de encender generosa, mandoume un hastiado que se puxo esta teso o rabo da boina. Querida. Xa. Pero, bueno, é igual, eso tan... Digo eu, todo isto, a ovella ao final, que? Reanimou, non morreu, que foi coa ovella? Porque está xa preocupando a ovella máis que a usted. Xa parracha. A ovella resulta que non era unha ovella. Como que non era unha Era ovella? unha alfombra destas modernas que hai agora, generosa lavouna, e puxo a secar ao sol ali no medio da ira. E a ovella ali... Ai, A ver, non me toca moral. A ver, déixese de Confundo cachondeo. unha alfombra con unha ovella, pero isto que é? deixo de cachondeo de malo que estou moi mal. Non, usted xa hai tempo que está mal. Estou moi mal. Usted que está mal da vista, ande. Ai. Vou lle dar un volante. Tome. Cago la mal. Que me lle ocurre? Ai, Dios mío. Que é isto? Un volante. Un volante pa que? Para que vai ao oculista, para que vai... Oculista, o médico do cu. Non, o da vista, o oculista. Ai, o oculista. Sí, vai, oculista, como falta lle fai. Vai, son lle 200 euros o volante. Cuidado que estou vendo unha emergencia ali, Onde? Estou vendo ali unha emergencia que está halloso que ten algo atravesado na boca. Onde está? E vais a atragantar, Que non, me que sea o micrófono que está co hila ali na boca, non se atraganta. Tranquilo, halloso, xa lle vou a facer os primeiros auxilios. No. Tranquilo que xa te salvo, eu que sei. Tranquilo, no, pase, Vaya. No, Xa teño, don Xosé, que teño o presidente dos médicos. ao cheo a maniobra de Rui. Nada. No me necesita. No, a mí non me faga maniobra ninguna. Deixe.